A Policía Nacional prendeu en Lugo un home que presuntamente ameazou un grupo de menores cunha arma branca duns 20 centímetros de folla. Os rapaces de só 12 anos tiveron que refuxiarse nun estanco ata que varias patrullas se presentaron no lugar e puxeron en marcha un dispositivo de busca que acabou coa detención do suposto autor dos feitos. Tres nenos duns 12 anos paseaban pola praza da Fonte dos Ranchos, en Lugo, cando se cruzaron cun home que presuntamente os asaltou e, sen mediar palabra, ameazounos cunha arma branca. Brandía unha navalla duns 20 centímetros de folla, polo que os rapaces temeron pola súa integridade e correron ata un estanco próximo, onde se refuxiaron visiblemente alterados. Había unhos rapaces de 12 anos, máis ou menos, aquí entraron chorando, preguntelles que lles pasaba, dixeron que un señor sacoulles un coitelo, un deles viña casi pobre orinao, con moito medo, e cando me asomei, pois vin que era un vello conocido da zona, que está por aquí todos os días. Bueno, nada, deixinos chamar a súa mai, chamaron a súa mai e marcharon. Cando as testemunhas alertaron o 091, as patrullas policiais chegaron de inmediato dende a comisaría provincial situada a escasos metros. Os axentes tampouco tardaron en dar co presunto autor dos feitos, un indixente de 64 anos habitual da zona que xa protagonizara outros incidentes. Ao trataren de falar con el, reaccionou de xeito violento polo que acabou detido. Causou moito revuelo, de feito checaron varias patrullas da policía, viñeron rápido, estamos aí ao lado, entonces sí que houve un revuelo na zona, moita xente conoce o señor, moita xente falou, moita xente opinou, e bueno, e así foi un pouquiño a cousa. Detuveron nas proximidades, en Camiño Real, teño entendido. La gente se asusta porque, claro, ven una navaja y es peligroso, obviamente. Hicieron bien en llamar a la policía, pero hay que hacer lo que te digo yo, creo yo, sinceramente, hay que ingresarlo en algún centro o algo y darle la atención que requiera. Unha vez pasou a disposición da xustiza, o detido alegou que sofre adiccións ao alcohol e ás drogas. A xuíza do xulgado de instrucción número 2 de Lugo decidiu daquela deixalo en liberdade, non sen advertilo de que o ingresaría en prisión en caso de reincidencia.